Unha das principais reivindicacións do asociacionismo en torno á discapacidade é a accesibilidade. E esta non se limita somente ás barreras arquitectónicas, aínda que, a súa supresión mellora sustancialmente as súas vidas, non? Os recursos de accesibilidade garantida, son limitados e complicados de atopar. Por esta razón, Fegadace, a Federación Galega de Dano Cerebral, decidiu xuntar, aglutinar, reunir unha serie de enderezos e de lugares que eles consideraron accesibles e poñelos así na súa web. Imos falar con Fidel Castro, que é secretario e voceiro de Fegadace. Fidel, boa noite. Hola, boa noite. Fidel, vos decidiste xuntar nunha web diferentes páxinas, diferentes lugares, que pensades que son accesibles, non? Sí, é unha idea que parte un pouco a iniciativa da coordinadora de comunicación de Fegadace, Irene Cancelas, pero que forma parte un pouco dentro dunhas das líneas estratégicas que ten a Federación e que teñen todas e cada unha das asociacións que compoñen, que buscar todo tipo de mecanismos para equiparar oportunidades, que é unha das líneas estratégicas tamén de Nacións Unidas, é dicir, facer accesible a todos, non só vivenda, transporte, servicios sociais, educación, traballo, senón tamén algo moi relevante dentro do movimento asociativo que é todo o que é a vida cultural e social, incluídas as instalacións deportivas, as instalacións de recreo e, en particular, por suposto, todos os recursos relacionados co tema de turismo, non? Estamos en época de verán, época de vacacións, e moitas persoas, ven limitado o seu tempo de ocio precisamente por non atopar lugares, axeitados para eles, non? Efectivamente, é dicir, non somente en épocas de verán, pero, dende logo, sí tamén, non? E con maior intensidade, pero sí tamén ao longo de todo o ano, tanto os usuarios con discapacidade, os usuarios, en este caso, a nosa Federación de Fegadace, como tamén as súas familias, necesitan momentos de lecer, momentos de un pouco distendirse de todo unha vida que a teñen bastante complicada, non? Tras sufrir un grave problema como o dano cerebral adquirido. Entón, as oportunidades de ocio son moi relevantes, están integradas, de feito, como programas específicos dentro das asociacións, e entón creemos que é absolutamente imprescindible contar cunha guía que nos oriente, que nos informe sobre recursos asequibles, co objetivo un pouco de facilitar a planificación destas actividades de lecer, tanto por parte das asociacións como a nivel individual, non? Pero, así mesmo, tamén pensamos que é importante ter esta guía para dar un pouco visibilidade das limitacións co que se contan as persoas con discapacidade de acceder a recursos que nos parecen, en principio, sinxelos, como, por exemplo, acceder a unha praia ou a un sendeiro, non? Entón, con esta guía tamén, ao mesmo tempo de dar información, queda un pouco reflexado que hai moito que facer neste mundo, que hai moitísimos lugares que todavía non son asequibles ou non son facilmente asequibles a persoas con discapacidade. Entón, unha forma tamén de dar visibilidade con esta guía e, ao mesmo tempo, tamén concienciar as institucións responsables, a Administración Autonómica, a Central, os concellos, a toda a sociedade en xeral, de que hai moitas dificultades para persoas con discapacidade e, polo tanto, que todavía nos queda moito traballo para permitir unha integración plena, unha vida absolutamente plena a estas persoas, non? Ocórreseme pensar, por exemplo, na rede museística de Lugo, non? Que é unha rede que xa está adaptada e pensada para, moitas persoas con diversidade funcional. Pero que falamos sempre, non? Que hai unha cousa aquí, outra ali, outra lá, e para atopalas todas, para facer unha escolla realmente obxectiva, non había un lugar onde poder acceder a ese lugar, a esas posibilidades, non? Efectivamente, un pouco a nosa idea, non? Como comentaba antes, non poñer de manifesto que posiblemente existen lugares e hai moitísimos organismos e institucións con bastante conciencia que xa empezan a introducir dentro dos seus recursos, tanto recursos de carácter físico, de acceso físico, como tamén non físico, porque hai que pensar que agora a accesibilidade non solamente se refire a unha cuestión de carácter físico, tamén hai outro tipo de accesibilidade. Por exemplo, ahora que mencionabas o tema dos museos, para moitas persoas con discapacidade, fundamentalmente con discapacidade visual ou auditiva,
a veces é moi difícil poder acceder a todos os recursos que aparecen no museo, non? Que para outras persoas que non teñen discapacidade ou que teñen discapacidades menores lle resulte máis doado. Pois, por exemplo, cuestións tan sinceras como o tipo de letra dos carteles ou o tipo de mensaxes que se poñen neles. A veces, para determinadas persoas con certa discapacidade intelectual, a veces é difícil entender as mensaxes que emanan dos carteles, por ser sumamente complicadas. Entón, eu creo que con poucos recursos a verdade é que se poden facer moitas cousas, non? Pero en calquera caso sí é verdade que o que estamos tratando de poñer de manifesto é que falta un pouco unha guía que aglutine, que englobe un pouco todos estes recursos, e se ven o noso traballo trata de ir nesa línea, a verdade é que pensamos que debería facerlo sería a administración, non? É dicir, os entes adicados a este tipo de cuestións, como os máis especializados en turismo, pois deberían ter efectivamente unha maior unha sintetización e unha mellor información, non? Tamén buscades guías de aloxamentos accesibles, porque este é outro gran hándicap que a veces atopamos tamén, non? A hora de aloxarnos. Sí, bueno, claro, efectivamente, non? Porque son tocos museos, ou paseos á praia, etc., pois unha dos problemas de persoas con discapacidade, unha parte dos problemas é a de mobilidade, non? E, por suposto, nos atopamos que, efectivamente, moitos dos lugares de aloxamento teñen bastante barreras relevantes, non, para persoas con discapacidade. Unha persoa sin discapacidade non as nota, non? Isto un pouco sempre se fai neste tipo de asuntos, e, por exemplo, poñer unha persoa que non ten discapacidade física, por exemplo, e montala nunha cadeira de rodas, para que comproben cal sería a súa vida se tuveran que estar justamente nunha cadeira de rodas. Aí te das conta, efectivamente, das graves dificultades que teñen estas persoas. Entón, bueno, eu creo que todavía nos queda moito que traballar, non solamente a nivel de recursos físicos, sino tamén a nivel de concienciación xeral, a nivel diría, educativa, non? Porque non é a primeira vez que calquera de nós atópase, por exemplo, a unha persoa sin discapacidade que está ocupando, por exemplo, unha praza de aparcamento para discapacitado, non? Entón, bueno, eu creo que máis aló das barreiras de carácter técnico ou de información, tamén hai necesidade todavía de unha concienciación social importante, non? Cabería chamar a atención, bueno, pues en sectores como a hostelería, non, sobre este problema. É dicir, pensemos nesas persoas, pensemos en poñer probablemente a carta con letras máis grandes ou poñámolas en braille ou, bueno, todo o que se nos poida ocurrir para persoas con capacidades diferentes. Pensemos, bueno, pues que teñen todos os dereitos do mundo a gozar do seu tempo libre e a gozar das súas vacacións. Exactamente. A veces, o que decimos nós, a veces é verdade que unha plena accesibilidade requeriría importantes recursos, non? Estou pensando, por exemplo, na adaptación de páxinas web, bueno, todo asociado coas novas tecnoloxías, non? Pero a veces con recursos non moi costosos, relativamente simples, se pode axudar moito a esta integración e a esta accesibilidade, non? Que vos decía antes, por exemplo, en relación por exemplo, o acceso a unha praia, non? Moitas veces é moi difícil o acceso a unha praia e isto se podría posibilitar con unha pasarela. Bueno, ahora cada vez, afortunadamente, máis concellos concienciados nese sentido, pero a veces con simples recursos, o tipo de letra dos cartazos, por exemplo, ou as mensaxes que te decía, a veces son mensaxes simples que serían moi sinxelas e que facilitaría moito a accesibilidade a moitos recursos, non? Fidel, onde podemos atopar toda esta información? Nas páxinas de Fegadace? Efectivamente, na páxina de Fegadace podes atopar esta guía. En realidad non é unha guía exhaustiva, é un conxunto de elementos de información onde poderes atopar aqueles lugares ou aqueles lugares onde hai información sobre accesibilidade. Pero, repito, queda o traballo por facer unha guía realmente plena, non? Eu creo que desde aquí facemos o chamamento a aqueles que sean responsables por parte da administración, que sería necesario facer un traballo un pouco máis exhaustivo, con máis detalles sobre isto, non?
Pois entramos na páxina cegadace.wordpress.com. Aí temos, bueno, toda a información e, bueno, atoparemos enderezos, lugares donde obter aínda máis datos pois sobre puntos concretos da nosa xeografía e sobre lugares concretos. Pois non sei se nos queda algo máis por engadir, Fidel. Bueno, no, darvos as grazas por facer eco desta idea de que estamos nun momento realmente difícil, todo tipo de axuda por parte dos medios de comunicación é fundamental, e desde aquí facer o chamamento ás administración e todas as institucións que teñen responsabilidades no tema da accesibilidade, bueno, pois que contribuyan a facer accesible e permitir unha vida plena ás persoas con discapacidade e a sociedade en xeral a que, bueno, trate de tomar conciencia, ¿no?, deste elemento, porque unha persoa con discapacidade é unha persoa que tamén necesita acceder a estes lugares de ocio, unha persoa que necesita facer turismo e, por lo tanto, toda a axuda por parte de todos vai a ser benvida, ¿no? Fidel Castro, secretario e voceiro da Federación Galega de Dano Cerebral. Moitísimas grazas por estar con nos. Gracias a vos.